Aqueles días eran felices. Facían da súa vida o que lles viña en gana. Era coñecida como Abel Asaupo, o futurismo, Eles creían na o verdade. dadaísmo. Cada causa tiña unha bandeira, un xeito diferente de ver a vida. E os mesmos ladrillos que as derruídas pedras o seu levábamos de novo os nosos mundos.